Un ano máis, querido San Martiño, achégome a ti como alcalde representando a bella cidade de Ourense, da que és santo patrón, para renovar a devoción que dende hai séculos che profesaron e seguen a profesarche os seus veciños. Nesta catedral, erixida baixo a túa advocación, reunímonos nesta data santificada na túa honra para lembrar a túa vida como modelo inspirador da nosa propia. Coñeciches de primeira man, como soldado, as desgracias que traen consigo as guerras e por iso adicaches o resto da túa vida a loitar pola paz. Paz que tanto están a necesitar países inmersos en longos conflictos de guerra, nalgúns casos sufrindo a súa poboación terribles masacres. Inhumanos enfrontamentos para cuxa finalización pedimos a túa santa intercesión. Paz polo que tamén nós temos que esforzarnos a diario en todos os ámbitos da nosa vida, como moi ben nos amosaches co teu exemplo. Paz que só lograremos empatizando con quen sofre, tratando de mitigar o seu sofrimento, como ti fixeches cando compartiches a túa capa, seccionándoa coa túa espada e entregando a mitade a quen a necesitaba. A túa figura asóciase, inspirándose en episodios da túa vida, os ciclos da natureza. Nun pasado non tan afastado, tomábase a túa onomástica como data de inicio ou final de tempadas agrícolas coincidindo co final das colleitas. Tamén se atribuían a túa intercesión os días solleiros do verán de San Martiño que, intercalados entre grises de outono, adoitan honrar as festas na túa honra. Pero a natureza estános dando avisos de que eses ciclos naturais están a alterar, probablemente por mor de actividades humanas irresponsables. Diversos fenómenos meteorolóxicos adversos levan traído a dor a diferentes partes do mundo. Pedímosche que expires os gobernantes para que acerten con medidas que permitan a calidade de vida das persoas, sen que iso sexa incompatible coa conservación do contorno natural e os seus ciclos. Vivimos hai meses o episodio dun apagamento eléctrico prolongado que nos fixo tomar conciencia da nosa debilidade fronte á natureza e fíxonos reflexionar acerca da necesidade de non afastarnos dela. Inspíranos tamén para que saibamos enfrontarnos aos desafíos das novas tecnoloxías e poidamos converter en ferramentas útiles para mellorar a calidade de vida das persoas e o seu entendemento mutuo, e non se convirtan en medios de alineación artificial que nos separen ou illen dos nosos semellantes. Hoxe, 11 de novembro, un ano máis é un día de ledicia baixo o teu nome, na lembranza da túa vida exemplar. Despois de honrarte como mereces e como cada ano neste acto litúrxico, xuntarémonos para festexarte probando as castañas asadas e catando viño da recente colleita. Bailaremos ao redor das cacharelas e entoaremos as cancións populares que aprendimos dos nosos avós. Manteremos esta tradición que te honra, sabendo que ti, noso patrón, seguirás intercedendo por esta cidade e polos seus veciños outros 2000 anos máis, como ves facendo xa dende hai casi 2000 anos, cando un rei do noso pasado mandou buscar unha das túas reliquias, dixen.